espírito do Nadal chegou a Historias dunha Terra e tamén a Compostela. Compostela, a estrela do Nadal, é o lema que leva esta campaña da época do ano na que estamos. E non perdades detalle, vinde con nós, está dependentes desta diadema que comezamos. Ei, Noé, niño. Gracias, Suxía, vémonos logo. Pero non esquezas de volverme que me fai falta despois. É verdad, vémonos. Coa chegada do Nadal, o sabor do fogar multiplícase polas calles de Compostela. E para iso, imos facer un pequeno percorrido por todas as rúas para ver os postos que nos ofrece esta época do ano. A nosa primeira parada é na churrería La Quinta, onde aquí o agasallo de Nadal chega de anto. Fai uns días recibiu o premio Soletes de Navidad pola guía Repsol. A nosa seguinte parada é aquí, no centro de Santiago, onde se atopa o Mercado de Nadal, dispoñible dende o 28 de novembro ao 5 de xaneiro. Vide comigo, vide! Dende cada un destes postos, cóntase unha historia distinta e nós estamos aquí dispostos para investigar e contárvolas todas a vos. A nosa protagonista deste percorrido é María Bouza, a propietaria dun destes pequenos postos chamado Tataraboas. Bueno, de alguna maneira, o que é o pacallín sí que lle poño unha luz aí de Nadal, o sea que sí que a fago diferenciada de outras épocas do ano. E despois, pois, bueno, a galleta sempre é un produto que no Nadal está nas mesas de todas as casas. De feito, teño, bueno, unha das variedades que teño é de jengibre, canela e clavo, que parece que lembra un poquinho a estas datas e tamén a xente lles atrae esa Tras todo este percorrido, chegamos ata o final do sabor do fogar. Esperamos que vos guste e que, sobre todo, compredes nestes pequenos postos da tradición galega. Sabemos que a papatoria é moi importante no Nadal, pero non todo vai ser comer. A música, o teatro e os espectáculos tamén están presentes neste Nadal compostelán. En Enriba do Palco estamos aquí para contarcho. Aquí, na Praza Roxa e máis en concreto, nesta carpa que está detrás, cada venres, sábado e domingo non faltan as citas musicais, teatrais e culturais cos Son Xoves, Son Vermús ou máis Nadal. Mais a música non está só na Zona Nova. A Zona Vella é tamén escenario de múltiples e diversas propostas para estas datas de Nadal. Para os amantes do máis tradicional, as foliadas dos mércores no modus vivendi ou na Casa das Crechas. Para os que lles gusta máis a música clásica, este domingo 14, na Igrexa de San Agostiño, a Orquestra da USC xunto co coro. E para os que se queiran adiantar a celebración da Noite Boa ou da Noite Vella, os xa míticos tardeos da Carrilana. Uxía! Que na Cidade da Cultura tamén hai Nadal, dame que vou para. E hoxe en Viaxe das Meigas, Edición Nadal. Estamos aquí na Cidade da Cultura, xa que en todo Santiago de Compostela, pois durante estas fechas ata o próximo mes de xaneiro celebraránse pois múltiples propostas navideñas. E este é un dos casos onde temos varias propostas dende os máis cativos pois ata os máis maiores. Un dos exemplos é Soños de Argonautas, unha exposición de arquitectura hinchable feita pola arquitecta Nuria Prieto. A historia comeza aquí. Como podedes ver, para esta exposición empregouse arquitectura hinchable, unha arquitectura moi innovadora, aínda que, como nos contaron, non tanto, xa que se emprega dende a Segunda Guerra Mundial. Neste caso, empregouse como unha experiencia inmersiva na que nos podemos incluso meter por este túnel que vemos aquí. E por certo, non sei se vos recorda algo este túnel, que está inspirado na gran película E.T., cando o sacan dende a súa casa para que non contamine o resto da poboación.
Ademais, tamén están dispoñibles múltiples obradoiros para os máis cativos. Por exemplo, podemos ver aquí no punto central esta árbore onde os soños dos máis cativos, e bueno, de todos nós, se poderán facer realidade. Uf, vaya trote. Chicas, vinde. Para que? Imos dar a despedida. Imos dar a derradeira. Acabouse o chocolate. Rompeu a chocolateira. E con isto damos por finalizado o especial Nadal de Historias dunha terra.